Xa, me caguen, xa me tornaron a auga de noite. Xa mandiveron, tornaron a auga do Portacontá, quen sería, coa seca que hai este ano. Non hai auga para as miñas vacas, despois queren leite e queixo. E que lles vou dar ás miñas vacas? Quen sería? Ah, fuche ti, eh? Ves aí co sacho. Ves aí co sacho. Xa fuche ti tornar a auga ao Portacontá. Quen ves sendo? Pero ti que diso? Ti que estás dicindo do sacho? Isto non é un sacho, ou non sabes o que é? Bueno, eu non vexo ben que estás algo tapado, é Velo, velo! É unha roda, é unha É roda. unha roda. Pa que é a roda? Pero a roda é para tornala a auga. E fuche de noite. Mentira, que eu non ando de noite, que son unha muller viúva, non podo andar de noite. É lo que ves sendo. Eu son da casa de Sajada do Outeiro, pasa, e ti quen ves sendo? Non me conoces, ou? Eu son da casa do Rubio. Pois logo. E logo que é o que tes? Pero antes iba o teu home iba a tornar a auga e tornaba sempre ás 12. Pero agora eu encontrei na tornada o día que lle tocaba. A min, Se cadra non che tocaba a ti ese día, hoxe. Sí, tócame os xoves e os sábados. E hoxe que eu sepa é sábado. Hoxe é sábado, pero non che tocaba a ti. Eu sei que teño que ir hoxe pola auga. Pois estás equivocada, mira ben o calendario a ver se o tiña apuntado o teu home. De eso nada. Ti como te metas no, na javia tornando a miña auga, e che meter a cabeza ali no tornadoiro hasta encher Pois de auga. meterás, 100 anos me fan falta para conocer a unha muller, pero nunca vin unha tan rabuda como a ti. Pois, non é ser a primeira vez. E che meter a cabeza no tornadoiro, mas na torna has de beber auga ali pa todo o que che queda de brau. E has de cansar de ter Ai, erva. ai, levo cho ben, non sei se marchar ou dicirse que vayamos á festa a contar. Ah, mira ti. Xuntamos os marcos. Xuntamos os marcos, e saberá que velo. Ou queres arrechegarte así a unha muller viúva? Que me queres deixar? Que deixo o loito ou? Ai, ti sabrás, ti sabrás. No. Eu teño che moitas vacas. Ti ter moitas vacas, por iso queres lá a auga, queres moita erva, moita erva. Cantas partes da auga che tocan a ti, que ainda non o sabes? A min tócame dúas os xoves e tres o sábado. Mentira! Tres, como che van tocar tres os sábados, unha parte é un día e outra parte é unha noite? Cantas horas Son ten o catro, sábado? catro, e son tres máis unha, Ai, catro. son tres máis. E logo o meu muiño. E hai días, E logo o meu muiño cando o teu moe? muiño xa moe solo. Ai, moe solo. Moe cae auga. Contigo. E che meter a cabeza no tornadoiro. Así que mira Ai, ben o que fas. Ai, non hai quen poida contigo. Non hai quen poida contigo. Hoxe tócame a min a auga no prado. E mañá? E mañá tamén. E pasado mañá vas No. ti á noite tornala se queres. Pa ti. Queres todo? Eu quero todo. E minda madre, dixo eu que me ha facer deixar o loito. E logo ferrenche as pulgas ou? Non, que eu non che teño pulgas. Non che teño pulga ningunha. Ai, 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 eu logo. voume, non sei que facer, non sei que facer con Ti saberás. con estas mulleres. Ti saberás. Nunca na miña vida vin a unha muller tornando a auga. Ai, pois non é ser a primeira vez. Vaite acostumbrando. E a raíz do toxo verde é moi mala de arrincare. E a raíz do toxo verde é moi mala de arrincare. E os amoriños primeiros, e os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Ai, cantos momentos pasei aquí con meu pai arrancando pedra. As mans cheas de bóchegas. E había que esas mans sangraban e había que continuar pa diante. Marica, si vas ao río a lavar, non bata a roupa que a vas a rachar, que a pode rachar, que a pode estender. Marica, si vas ao río a beber, que ben bailan, hasta chaqueta redonda, que ben bailan, que ben bailan. Bos días nos de Noso Señor. Buenos días. Buenos días. E logo, que camiño levan? Con isto que levamos, para onde lle parece que lle imos? Aos toxos ou aos cercos? Ou apañar as patacas con esta ferramenta. A usted que lle parece que con lle esto? parece A ver. que imos levar con isto? Home, Con isto non vamos. Únicamente con isto os te perdes pantaloseiros, damos. Home, E logo, non teñen lavadoiro na casa? Pois non, nós non lle somos de casa rica, pero sí de casa honrada, eh? Imos aí á fonte de Surribas, que está aí abaixo, eh? Mirio, de abaixo arriba, e de arriba abaixo, e de adiante atrás, eu non o coñezo. Pois mirar moito é de mala educación. E como din por aí, cada rato ao seu burato. Ai, pois se un señorito. Moi señorito. Un marqués. E vostede non é daqui. Eu non. É, madriña. Señorito non é. Xa non é, non ves? Bueno, pois a ti parecerácho, pero a min non. Non é. De onde dixo que era, que eu non lle escoitei ben? Non puido escoitarmo porque ainda non llo dixen. Faise unha cara ben coñecida, pero é que agora mesmo non caio na conta de quen é. Madriña, moito mira para el. Déixeseme de lerias. É de Santo Xusto. Como lles dicía, son de aquí e non son. Con 13 anos emigrei pa Portugal. E despois pa País Vasco. E despois pa Suiza. E vostedes de que casa son? E logo vostede cala de onde é e pretende que llo digamos nós. Pero bueno, neso non se empeño que llo dicimos. Somos da casa do Xaneiro. De Xutalgo Prosmeira. Bueno, a min esta cara faiseme coñecida. Ai, da casa de Xaneiro. Pero usted coñecía? Porque a min faiseme tan conocido, pero que sepa onde somos nós, non o sei. Teñan cuidado, non lle vai a pasar o mismo que lle pasou ao Juan Xaneiro cando marchaba pa Portugal. Emigrou pa Portugal e pasaba a fronteira polo Carreiro. E despois colleu o tren para o Porto. En o Porto tiñan que facer transbordo. E despois, durante o transbordo, o tempo de espera ali, mentras viña o tren pa Lisboa, pois sentiu. Veu o Xaneiro, vegou o Xaneiro, chegou o Xaneiro, e o home, con tanto Xaneiro, agarrou e deu a volta para atrás. Entón logo non era por el? Non, era por o periódico. O home veuse para a casa, porque marchaba escapado, clandestino, como marchábamos a maioría. Ese non é moito preguntar, señor señorito, que busca na canteira? Porque na canteira hoxe non hai tanto que buscar. Ai, nesta canteira, cantas lembranzas teño eu de aquí. Nesta canteira arrancamos pedra pa casa co meu pai e pedra po hórreo. E, por certo, teño moitas lembranzas nesta canteira. Madriña, deixa que este home miro o que queira aquí na canteira. E vamos lavar a roupa, que eu quero vir cedo. Que eu quero vir cedo pa prepararme pa ir á festa. Tranquila, muller, tranquila, que xa chega o tempo pa muciar. Vostede é tremenda. Non ve que despois traemos a roupa toda chea de merda? Temos que marchar, porque chegamos ali e xa teñen marchado as mulleres. E vos non podes dar á lingua pa saber os contos todos, pa ilos espallar pola aldea adiante. Cala, nena, cala, déixame saber. Que se sei aquí, estou libre de saberlo aló. E aquí se cada interésame máis. Vostede o único que lle importa é saber a vida dos demais, pa ir dicindo por aí adiante o que non debe. Cala, nena, cala. Que este home non é daqui. E hai que levar sabido a ver onde é. Vostede todo é falar, é falar, é falar. Veña, conto vai e conto ven. A ti vaiche pasar como aquela rapaza que tiña os calzóns en lixía de seu abuelo. E resulta que deuse meter co rapaz e mandoullos á cabeza. Ya ti vaiche pasar na mesma. Ainda vas ir ao río tamén de cabeza. Pero xa estás outra vez, non quero que me fales de calzóns. Eu collo e tiro ao río. Pero que vale con vas ti con iros. Mira, non me fales de calzóns, eh? Xa teño calzóns e calzóns hasta nos miolos da cabeza e en todo. Eh? Ala, vale. Ademais, lémbrate o que di a avoa. Nena, non quiten os calzóns rachados do avó. Que despois as mulleres andan che mirando que roupa tes e que non tes. Pa ilo contando por aí a quen non lle importa. Parecen trantastes como nós cando éramos rapaces. Resulta que íbamoslle comer as uvas a unha viciña. E non víamos a maneira de entrarlle a elas. E resulta que os veciños pois dixeron: "Vinde por aquí." E soplámoslle por o fregadeiro da villa e xa veraste ti. E íbamos, oh, soplábamoslle por a villa pa dentro e a muller pois salía a ver cando viña quen soplaba. E mentras tanto os outros iban por detrás e collíanlle as uvas. Mas traste ainda era eu. Hai que consideralo. O que pasa que a min, claro, non o digo. Pero subía polos que está, polos carballos arriba, triqui, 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 e chegaba enriba, daba media volta, baixaba, triqui, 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 que era baixo. Además, tú aquí, que agora non tedes máis que medo, non valedes para nada. Vamos, madriña, vamos, que eu quero ir á festa. Que só pensas en bucear. Non pensas noutra cousa. Vante engañar, porque non tens máis que paxarros na cabeza. E non pensas máis que en bulerías. Ti non queres ir lavar a roupa, non. Ti o que queres é ir muciar. Agora que falan de engaños, pasoulle tamén ali a un viciño, que iban á feira, e levaba o reloxo na man. E chegou onde o relojero á feira, e dixolle: "A ver, amáñeme este reloj." E dixolle: "Espera a ver, señora, que vou mirar a ver que é o que ten." E resulta que o home mirou o que ten, colleu o martelo, dúas marteladas, e dixe: "Aí ten, canto lle debo?" "Dúas cadelas." "Dúas cadelas. Dúas cadelas, sí, por pegarlle dous martelazos dúas cadelas." "Pois sí." Dixelle: "Se non pégalles usted." Bueno, eu tamén traste tamén eré, porque me acordo unha vez que tiña un despertador meu pai, e eu, claro, a casa era toda pa min, pois que estaba eu sola. E empecé a desfacer, pezas por aquí, pezas por ali, pezas por outro lado. Ali non había máis que pezas. Eu que o vin todo desfeito, dixen: "Bueno, vou mirar se o fago." Fixen catro despertadores e ainda me sobraron moitas pezas. O problema veo despois, que meu pai rifou. E cando estivo fora, en que idioma rifaba vostede? Eu, fora, rifaba no que podía. Rifaba en italiano, rifaba en alemán, rifaba en castelán e rifaba en galego. E se sabemos así, ainda a saber algo de latín. Algo de latín tamén sei, tamén. Madriña, vamos lavar. Veña, eu quero ir á festa, así que vamos, veña. Pero ti non pensas máis que en ir á festa e muciar. Home, eu Que non quero ir á festa. Ti non tens máis que garabuchos na cabeza, miña filla. Pois A mira, ti non vas gastar o cu de pousar. Eu quero ir á festa, que eu quero mucear. Mocear. Mocear tamén moceaba aquí neste canteiro. E con quen moceaba? Con Carmiña, ca miña Carmiña. Anda, Mira, ti que lle vai acordar agora. Carmiña. Que Carmiña? Ca Carmiña de Xaneiro. O nombre del Padre, del Hijo, a que te volviches, meu Manueliño. E ti tamén, costoume traballo reconocerte. Ai, madriña, pero que caladio tiñas, eh? E viñades mocear aquí á canteira, os dous sós. E deixabas que che se arrechegara. Ti que dir, muller? Eu son era decente, cousa que non sodes agora. Madriña, mira quen era a que moceaba, eh? Por eso non dabas salido daqui, eh? Xa vexo, xa. Ti cala, que non sabes de misa a mitad. Ai, Carmiña, Carmiña, quen te viu e quen te ve. Se queres, hoxe á noite, imos á festa a aguantar e bailamos tres ou catro pasodobles. Bailamos o que faga falta. O tango xa a muñeira e o que non seña muñeira. Bailade, bailade, é vida despois á canteira. E 50 anos despois, mira donde vos vides a topar, eh? Ah, se é o que digo eu, que non tolea de novo, tolea de vello. E aínda habemos ter boda. Non falas así de túa madriña. Ti vai lavando a roupa, que eu agora teño que atender outras cousas que me teñen máis conto. Xa non queres nin esperar á noite. Éche ben certo co que non tolea de novo, tolea de vello. Como tamén é certo que cada galo vai ao seu galiñeiro. Cala! E non protestes, que eu vou aínda agora. Eu non dou levado as dúas tinas. Eu xa levarei a miña. Se a levo lavada, levo, se a levo por lavar tamén. Está para ti mañá.